discriminación. A empresa que temos polo medio, sabes que Inditex, non vamos a obviar que Amancio é o home máis millonario do mundo, o que ten máis cartos, o que en estes días salía a prensa que tiña 1.266 millóns de euros de ganancia e son incapaces de asumir 50 euros. 50 euros que significan 15.000 euros ao ano. Eso é a folga da que estamos partindo, de 15.000 euros no ano. Esta mañá, nada máis baixar do autobús, tiñamos unha chamada de recursos humanos para negociar esta tarde ás 4:30 aquí en frente no almacén. Imaginálevos si fai efecto que estemos todas e todos aquí. Non vamos a parar si hoxe non dá resultado. Vamos a seguir de folga. Sabedes que antes estuvimos vendendo bonos, temos os bonos solidarios, temos a Caixa de Resistencia, temos a CIGA, que é o único sindicato de clase nacionalista que defende os intereses das traballadoras e dos traballadores, e non vamos a parar, nin hoxe, nin mañán. A folga, si ten que continuar, seguiremos, os pediremos o apoio, evidentemente, porque non somos nada sin vos, non somos nada, somos unha pequena parte, pero de verdade, que nome de todo o comité de empresa, de todas as compañeras que están aquí en folga, vos damos as grazas de corazón, porque este apoio nos enche moito máis e nos dá moitísima máis forza para seguir adiante. Grazas e viva CIGA!